Unha fin de semana musical e aquella espera a Lousame, pois as 8 da tarde deste sábado os alumnos e alumnas da Escola Municipal de Música ofrecerán un concerto no Auditorio da Casa da Cultura. A entrada será libre e de balde. Tamén o vindeiro sábado, día 20 de xuño, as 7 media da tarde, queda o concerto de fin de curso da Escola Municipal de Música de Lousame, no que actuarán a banda juvenil de Lousame e o guitarrista Fernando Pérez Fernández. Guitarrista nado en Lousame, que presentará pezas do seu primeiro traballo discográfico Phil Pass Fred, unha viaxe polas emocións guitarrísticas. Neste concerto de Fernando Pérez, os veciños e veciñas de Lousame poderán escoitar música que vai dende o Renacemento ata os nosos días, pasando polo barroco o clasicismo e o romanticismo que serán interpretadas a través de instrumentos orixinais da época.